Alumnado de Ciencias da Educación do campus de Ourense subiu ao escenario para representar ante un centenar de escolares dramatizacións de diferentes obras da literatura infantil e intentar transmitirlles a paixón pola lingua e a cultura galegas, a igual que o fixo no seu tempo a homenaxeada no Día das Letras Galegas María Victoria Moreno a través das súas obras de maxisterio. O edificio de Ferro acolleu o grupo de escolares e profesorado de primeiro e segundo curso de Educación Primaria do CEIP Mestrevide de Ourense. Imos ler algúns fragmentiños pequenos de obras da autora, tanto, sobre todo narrativas, como tamén algúns fragmentos poéticos, porque son nenos moi pequenos, son nenos de educación infantil, e logo hai tamén algún grupo de educación primaria, de primeiro e de segundo. Pero, bueno, pensando sobre todo neses máis pequenos, que son as xeracións que para o futuro teñen que seguir adiante coa nosa cultura, teñen que ser os que teñan a identidade clara e o feito diferencial galego, non? Tamén como unha riqueza, non como un problema. Parece-nos importante que tomen ese contacto co Día das Letras Galegas e coa autora homenaxeada neste ano. Para eles, o alumnado de Educación Primaria representou dúas pezas elaboradas ao longo do curso académico no marco da programación das materias de Lingua Galega e Música. Concretamente, os estudiantes levaron ao escenario a Casa dos Gatos e o gato Guille e os monstros. As outras dúas dramatizacións foron feitas por alumnado de Educación Infantil, na materia didáctica da Lingua e a Literatura Infantil, e tituláronse Onde perdeu Lúa a risa e o coelliño branco, sendo o primeiro representado con linguaxe de signos e o segundo como teatro de sombras. Son varias os focos de atención. Un deles é o da normalización da lingua galega e outra deles é visualizar o traballo que fan os nosos alumnos e alumnas nas aulas. É dicir, amosarlle ao público, ver como traballan e o ben que o fan, sobre todo, e a súa originalidade. Entre cada dramatización deron lectura a fragmentos da obra da homenaxeada elixidos tendo en conta a idade do público presente na sala.